No me Mayores expresado sorpresas bien. me has dado también. Yo no, yo asistía. ¿Cuál era la tuya, Aimar? ¿Cuál era tu discoteca de referencia? Esta era muy pequeña. En San Sebastián, todos los jóvenes hemos ido a una que se llama Bataplan, que está ahí en la playa de la Concha. Sí. No, esta era pequeñita, Yo aquí iba a sí, Bat, está muy bien. que sigue estando abierta. En Madrid, sí. ¿Y tú, Patricia? Pues no la primera, pero una que me marcó fue la Cash en Salou. Ah, sí, la Cash de Medrano, por favor. Hombre. Sí. Pero a mí las discotecas en general, ni entonces ni ahora, las discotecas entendidas como grandes y tal, las pequeñitas y tal, sí, pero así discoteca putopom, no. No has sido tú la Cash muy de Medrano, discotequero. no. La verdad es que la yo Cash sí. de Medrano, Salou. Yo también. Mara, tú y yo sí que sí. que hemos salido lo que no ha salido Plastilina. Exacto. Vale. Esta noche el Faro Disco, con lo que surja. Venga, Un beso, Mara. chao. Patricia, hasta la próxima Hasta semana. la próxima. Venga. Especial eleccións na Universidade de Santiago na cadena SER. Debate entre as 4 candidatas ao reitorado. Modera Ricardo Rodríguez. Que tal? Moi boas tardes. A Universidade de Santiago está en plena campaña electoral ao reitorado, unha campaña sen precedentes. Por primeira vez, unha muller asumirá as rendas da institución. Por primeira vez, unha muller será a reitora da USC nos seus máis de 500 anos de historia. A Universidade de Compostela é a universidade máis importante de Galicia, unha das máis importantes do Estado, e ten por diante varios retos. Como volver a conectar coa sociedade, como manterse como lugar de saber e coñecemento e adaptarse ao mesmo tempo a un mundo cada vez máis cambiante, máis global e máis mercantilizado, como pode facer fronte aos desafíos do relevo xeracional na súa plantilla. Moitas preguntas ás que hoxe buscaremos resposta, hoxe na cadena SER, especial eleccións ao reitorado na Universidade de Santiago. Emitimos esta tarde dende o auditorio da Facultade de Ciencias da Comunicación, a quen agradecemos a acollida esta tarde, tamén a todas as persoas que nos acompañan aquí en directo para un debate entre as 4 candidatas á reitoría. Debate que se pode seguir en directo nas emisoras da cadena SER en Santiago e en Lugo, tamén a través de streaming na nosa web en radiogalicia.gal e nas nosas redes sociais. Debate a 4 entre María José López Couso, Rosa Crujeiras, Alba Nogueira e Maite Flores. Rosa Crujeiras é catedrática de Estadística e Investigación Operativa na Facultade de Matemáticas, foi vicerreitora de Comunicación na etapa de Juan Viaño como reitor. Que tal? Boas tardes, Rosa. Moi boas tardes, Ricardo. María José López Couso é catedrática de Filoloxía Inglesa na Facultade de Filoloxía. Nos últimos 5 anos foi vicerreitora de titulacións no equipo de Antonio López. María José López Couso, moi boas tardes tamén. Hola, moi boa tarde. Con nós tamén Alba Nogueira, catedrática de Dereito Administrativo, lidera o grupo de investigación Armela, unha rede de investigación en igualdade, dereitos e Estado social. Os ointes da cadena SER tamén seguro a recoñecen polas súas opinións dos mércores na Ventana de Galicia. Hola, Alba, moi boas tardes. Hola, boas tardes. E Maite Flores, catedrática de Óptica, dirixiu o Departamento de Física Aplicada, era ata hai uns días delegada do reitor na Ciuga. Maite, que tal? Moi boas tardes. Moi boas tardes. Grazas ás 4 por aceptar o convite da cadena SER para este debate, un cara a cara que queremos que sexa vivo, que queremos que sexa áxil e, sobre todo, útil para a comunidade universitaria, para esas persoas que van a votar o vindeiro 12 de febreiro. Así que convido as 4 candidatas a que recollan o guante e que esta tarde debatamos sobre o presente e o futuro da universidade. Apenas hai reglas, un minuto inicial e un de peche e 4 bloques temáticos. Poden pedir a palabra, poden interrumpirse con educación. Non queremos unha sucesión de monólogos, queremos, como lles decía, un debate. E temos por diante unha hora, ata as 8 da tarde, así que vamos a comezar cun primeiro minuto inicial, un minuto para responder a esta pregunta. Cal é a súa idea de universidade para Santiago? Cal é a súa idea de universidade? Comeza Rosa Crujeiras. Moitas gracias, Ricardo. A USC vai afrontar no futuro máis inmediato grandes retos internos e externos, o relevo xeneracional do seu cadro de persoal, a necesaria reforma dun sistema de xestión do pasado e novas demandas sociais nun contexto convulso no ámbito nacional e internacional. Neste marco nos temos que construir unha USC que avance, que se adiante a estas novas demandas sociais, que forme as e os profesionais e a cidadanía do futuro, que innove impulsando cambios que xeran valor na maneira de facer, de formar, de investigar. Unha USC que coide das persoas, da lingua, do patrimonio e da nosa contorna en Santiago e en Lugo e que promova
a inclusión, a diversidade e a sostibilidade, e unha USC que conte cos seus e coa sociedade, que fomenta a participación, o bo goberno e a colaboración institucional. Para nós estes son os piares fundamentais da proposta de goberno para os vindeiros 6 anos. María José López Couso. Ben, pois para min a USC debe ser unha universidade que necesariamente teña que estar ancorada no rigor académico, pero tamén orientada hacia o benestar común, non? Unha institución que mantén no seu ADN, no seu corazón, unha docencia sólida, unha investigación de calidade, pero tamén que entende que no mundo no que vivimos a súa misión debe ser moito máis ampla, non? E esa USC que eu imagino para os próximos 6 anos é unha universidade que forma e que investiga, pero que tamén se abre á sociedade, unha universidade que acolle, que divulga e que crea cultura, non? Esa USC que se compromete ca súa contorna e que tamén exerce como un actor social fundamental e responsable devolvendo á sociedade todo aquilo que a sociedade lle dá, non? Quero esa universidade con gobernanza participativa, ética e transparente, tamén innovadora, digital, sostible, aberta ao mundo, pero tamén con ao tempo conectada profundamente co seu territorio e ca súa lingua e coa súa cultura. E esa é a idea que eu teño de universidade e creo que ese é o camiño polo que temos que seguir. Alba. Ben, boa tarde. A USC máis alá da pegada que ten nas cidades de Santiago e de Lugo é a universidade de referencia en Galicia. Unha universidade que pode gabarse de facer máis do 50% da investigación en Galicia, que segue sendo a primeira opción de matriculación do estudantado do SUC nas carreiras duplicadas ou triplicadas e tamén o cuarto orzamento público de Galicia. Ese cerebro colectivo de Galicia do que falaba Castelao debe seguir aportando o mellor de sí para a sociedade, formando xente nova, facendo investigación que fai avanzar a sociedade. Para facelo nun contexto de cuestionamento do pensamento científico, de aprobación de chiringuitos pseudo-universitarios, fai falta ter ideas anovadas. Estamos contentas de ter traído a campaña ideas que hoxe repiten outras candidatas, falando de igualdade no acceso e problemas de vivenda, alertando dos riscos de desmotivación e perda de oportunidades pola falta de modernización na xestión e na burocratización, sendo firmes cara fora na defensa das nosas titulacións, dun bo financiamento ou para limitar as privadas. É tempo de escoller entre fórmulas esgotadas e atestadas ou a renovación con ideas. Maite Flores. Moitas gracias. Pois a nosa idea de universidade é moi clara. Eu teño unha idea de universidade que dista moito da universidade que temos hoxe en día. Incluso en moitos casos quería decir que padecemos hoxe en día. Queremos unha universidade con máis liderado, que se anticipe ao futuro e que planifique. Unha USC que poña o seu coñecemento ao servicio do país e unha USC con alcance alén das nosas fronteiras. Non quero unha USC que se deixe levar e que siga a baixar posicións nos rankings que temos tanto nacionais como internacionais. Queremos facer unha USC que pertenza ao G7 das universidades españolas. Eu entendo tamén que estes desexos son comuns ás 4 candidatas porque as 4 levamos tempo palpando e sentindo as mesmas partes da comunidade de Santiago, tanto no campus de Lugo como no campus de Compostela, as mesmas institucións, estudantes, etc. Pero tendo todos estes puntos coincidentes, na diagnose hai algo que nos diferencia. É o noso programa electoral. Recolle máis de 400 accións e compromisos específicos. Non é un mero catálogo de desexos e intencións. Non é un mero relatorio de valores compartidos. Nós temos claro que o que vai marcar a diferencia na reitoría vai ser a súa execución, os prazos, as persoas responsables e a rendición de conta. Abrimos este primeiro bloque de debate. Vamos a falar da pegada social da Universidade de Santiago, da implicación social da USC. Que debe aportar a Universidade e a cidade para converterse nun axente valioso? María José. Ben, pois eu entendo, como decía na miña primeira intervención, que a universidade non pode vivir nunha burbulla separada das cidades nas que está asentada, non? En Santiago de Compostela e en Lugo. E a USC non pode ser un espazo pechado alleo a esas cidades nas que se asentan os seus campus, non? Ten que ser un espazo aberto que participa na vida cultural, que participa na vida social, na vida económica de Santiago de Compostela e de Lugo, non? E creo que ademais temos que ter en conta que a comunidade
comunidade universitaria no seu conxunto, pero en especial o estudantado, non é un elemento externo, non alleo, sino que é unha parte moi activa e moi directa da vida das cidades. E dende a nosa candidatura propoñemos esa relación bidireccional universidade-cidade, cidade-universidade, baseada en espazos compartidos, en benestar común, dende infraestructuras para a práctica deportiva hasta infraestructuras que poidamos compartir para a vida cultural, como espazos culturais, e crear estruturas estables de colaboración cos concellos, co tecido asociativo, cas institucións do terceiro sector, ca cidadanía en xeral. Esa creo que é necesario ir a cara a ese tipo de estruturas estables que nos permita ser máis fortes e tamén con unha maior responsabilidade hacia a sociedade. Ben, eu quería dicir, para facer apostas comunitarias, e o noso proxecto é un proxecto comunitario de integración na contorna, eu creo que tamén temos que ter as persoas acaídas para iso. Na nosa candidatura levamos unha persona que leva o cuarto ciclo, é dicir, a relación das persoas maiores ca universidade, unha persoa que creou a Casa Latina, que viu de Colombia, é profesora da USC, unha galega de adopción, unha persoa que tamén está na candidatura, que leva programas de divulgación científica para xente moza. Entón, facer contorna, facer comunidade, ten que ver tamén cas persoas que escollemos para iso. Temos exemplos, incluso, aquí viciños, o decano da Facultade de Filoloxía, que é un dos nosos apoios, que ten practicado eso, construindo contorna co seu barrio, integrando as actividades sociais, culturais de filoloxía. Esas boas prácticas pensamos que temos que estendelas ao conxunto do USC, porque a cidade de Santiago, a cidade de Lugo, dúas destas persoas eran de Lugo, son universidade e debemos ter un retorno entre nós e elas. Pois eu asombro un pouco escoitar as miñas colegas, porque realmente creo que todos paseamos polas cidades, tanto por Lugo como por Santiago, e vemos un pouco que agora, se falamos ca xente de aquí, están desencantados de algún xeito porque nós non nos abrimos á cidade, parece que estamos totalmente afastados da cidade. Se xa en Lugo, onde fixemos que a nosa vicerreitoría simbólicamente desaparecese da cidade, pregúntome eu que pasaría se en Compostela tiveramos feito o mesmo. Pois deso, algúns dos que están aquí foron os que apostaron por eso e algúns levan a súa candidatura precisamente a xente que o defendeu, abertamente está en redes sociais que se fixera eso. E sumado a eso, tamén penso que as nosas infraestructuras están moi deterioradas, non nos podemos abrir e ofertar a cidade, que é algo do que estamos falando sempre. O auditorio, por exemplo, que temos no Campus Vida é un auditorio precioso que podría estar funcionando e facer unha oferta cultural á cidade. Eso estaba pechado fai moitos anos. Enseguida vou contigo, Rosa, pero por alusións, porque se facía referencia a que alguén que está aquí tiña algo que ver con iso. Supoño que a alusión é directamente a min. Efectivamente, ese Pazo de Montenegro no campus de Lugo está pechado nestes momentos, pero eu creo que non é suficiente con pensar en reabrir ese espazo, senón en reabrilo para facelo activo, para ter contido para iso. Non é simplemente un espazo onde teñamos que ter un despacho dun vicerreitor ou dunha vicerreitora do campus de Lugo, un despacho ou varios despachos de persoal administrativo de soporte á vicerreitoría, sino que temos que darlle contido e que sirva precisamente para nesa relación bidireccional de cidade-universidade que eu mencionaba antes, que sirva para actividades culturais, para actividades sociais e que lle dean vida a ese espazo. Non simplemente ser un espazo de representación sin máis. Para espazos de representación están aí, evidentemente, pero temos que darlle máis vitalidade a ese espazo de Montenegro. Rosa Crujeiras, para que poda fixar tamén a súa posición. Bueno, obviamente, eu creo que o Pazo de Montenegro non é un espazo de representación, é un espazo de colaboración de contacto coa cidade de Lugo. Eu incidindo nesa creación de espazos comuns, nos que creo que todas estamos de acordo, eu creo que temos que afrontar no establecemento de relacións de beneficio mutuo. E eu creo que ás veces no que fallamos, analizando un pouco esa percepción que ten a sociedade de nós, é que propoñemos accións cara fora, pero non acabamos de ver como nos insertamos nas accións que quere a cidade. Temos un exemplo moi importante aquí en Compostela coa Xenda 2030. Na Xenda 2030 de Compostela hai 44 liñas de acción donde na maioría delas a Universidade de Santiago de Compostela ou ben é protagonista ou ben pode colaborar. Entón, a nosa aposta dentro do programa foi ver que precisa a cidade e darmos a volta. Donde podemos contribuir?
pois aquí en Compostela hai unha gran preocupación pola diversificación das bases económicas. O 85% do produto engadido pertence ao sector servizos, está moi concentrado aí, tan só un 7% está no sector industrial. Nos podemos axudar a mellorar ese tecido económico a través da transferencia do coñecemento, a través da formación, para que se creen postos de traballo máis cualificados, máis tecnificados, e tamén podemos actuar sobre nós mesmos, porque nós mesmos somos tamén xeradores de emprego de valor. Ata que punto lles preocupa ese distanciamento entre a universidade e a cidadanía? Ben, eu creo que, máis que distanciamento, eu creo que falta de coñecimento do que facemos. A universidade está facendo moitas cousas na sociedade. Poño un exemplo. A solución da depuradora de Santiago é unha solución tecnolóxica de un grupo de investigación da USC, de Cretus, e cunha solución xurídica na que participei eu mesma. Entón, a universidade está aportando á sociedade valor social, innovación nas solucións, e en Lugo temos, por exemplo, a aula de produtos lácteos, que é un exemplo de transferencia ás empresas, está facendo moitísimos produtos alimenticios, testando. Entón, que sucede? Que eu creo que moitas veces non transmitimos tamén que está aportando de valor a universidade, á sociedade, e temos que mellorar eso. É dicir, un dos aspectos que a nos parece importante é divulgar o que facemos na universidade de cara á sociedade. Pero temos unha marxe de mellora. María José. Sí, bueno, na mesma liña, eu creo que no noso programa están contemplados unha serie de accións moi específicas para avanzar na visibilidade do que a universidade fai e que pode beneficiar a sociedade, non? Pois a creación desa unidade de divulgación científica, non? E que nos vai permitir que a sociedade coñeza máis e mellor o moito e moi bo que se fai dentro da universidade, non? Maite. Bueno, pois eu, somente por pechar un pouco, pois querría preguntar por que realmente nos vamos creer agora que o que non se fixo en anos se vai a facer agora, non? Cal é a voto de confianza? Un pouco por pechar o que falábamos antes. En outra línea de acción, nos na Universidade de Santiago temos entre os dous campus máis de 25.000 estudantes, que son 25.000 persoas vivindo na cidade, que dan vida á cidade. Hai unha gran diferencia entre os dous campus. Lugo é unha cidade que se deu conta da diferencia porque leva poucos anos a universidade ali as titulacións implantadas, poucas, quero decir que vivimos desde ese momento, en Santiago, sen embargo, xa existían dende antes. Entón, danse moito máis conta de realmente o valor que aporta a universidade, que non o fai Santiago. Rosa. Bueno, eu creo que temos que ser moi conscientes de que nos achegamos á cidade, ás cidades nas que estamos, ás cidades nas que habitamos, achegamos identidade. Non se pode entender a identidade de Santiago de Compostela sen a súa universidade, pero sí que é certo que creo que falta ese achegamento, e eu me parece que todas levamos a creación dunha unidade de divulgación e cultura científica, porque creo que, aínda que se está facendo a divulgación dende centros, dende grupos, falta unha estrategia común. E despois hai outra cuestión que eu creo que temos que tratar de impulsar, que non lo marca a LOSU, que o marcaban as directivas europeas, que é a ciencia cidadá. Vale? Non me refiro a ciencia aberta, me refiro a ciencia cidadá. Facer a cidadanía partícipe dos nosos proxectos dende a fase de deseño, pasando pola execución ata a valoración de impacto. E temos un exemplo precioso, fantástico, nunha iniciativa do Grupo Istagra co Laboratorio Ecosocial do Barbanza, que é un estupendo exemplo de como de maneira colaborativa coa sociedade, comezando na sociedade, podemos levar a cabo proxectos que xeran valor no noso territorio. A Universidade de Santiago ten campus aquí en Santiago e en Lugo, dúas cidades que teñen un problema, como o resto de España, fundamental, que é o do acceso a vivenda, o acceso a vivenda para os cidadáns en xeral, pero tamén para os estudiantes que queren cursar os seus estudos aquí na Universidade de Compostela. Está fallando a política de residencias? Ata que punto ten marxe a Universidade de Santiago para mellorar nesta materia, Rosa? Bueno, eu creo que a emerxencia social da vivenda, como xa teño dito noutras ocasións, non é só unha cuestión que afecta ao noso estudantado, tamén afecta e está afectando moi seriamente a xente que inicia a súa carreira laboral connosco. Eu creo que o noso Servizo Universitario de Residencias é unha das xoias desta universidade porque permite o acceso a estudos universitarios a xente que de outro xeito non sería quen de vir a estudar a universidade. Temos pechado San Clemente, dende fai anos, creo que por unha decisión errada. Si se pode priorizar, se pode abrir o San Clemente, traballaremos para que isto se faga, pero a ferida tan grande que nos con isto poñemos unha tirita. Así que
directamente hai que apelar á colaboración coas administracións con competencias en vivenda. No caso de Lugo, teñen un plan municipal de vivenda para mobilizar vivenda pública en alugueiro asumible. Temos que tratar, e así o trasladaremos tamén ao alcalde, que se teña en conta os membros da comunidade universitaria. María José, é un erro ter pechado San Clemente. Cal sería a súa política en materia de residencias? Eu creo que, e aí coincido con Rosa, de que un dos elementos fundamentais neste ámbito é poñer en valor o sistema universitario de residencias que ten a Universidade de Santiago de Compostela, que é un modelo a nivel, desde logo, dentro da comunidade autónoma, no sistema universitario galego, pero a nivel estatal tamén. E creo que neste tema, que ademais é moi delicado, creo que é moi relevante difundir datos correctos, evitar demagoxias e caer na desinformación. Creo que é moi relevante. E vou dar un par de datos obtidos das convocatorias dos últimos anos, que son públicas e que están disponibles no Servizo de Axudas ao Estudantado, que xestiona o noso sistema de residencias de xeito moi eficiente e moi profesional. No ano 2010, o número de prazas que se ofertaron para o curso académico foi de 1.210. No ano 2025, o número de prazas foi 1.072. É dicir, estamos falando de 138 prazas menos en 2025 que 15 anos antes. E como se poden ver, estes datos contrastan de forma moi clara cas cifras que se presentaron por parte de algunhas compañeiras candidatas nas últimas semanas, cando se falaba de que a oferta na actualidade era de 960 prazas, cando non é así, ou que se reducira nos últimos anos un 50% nas prazas. Creo que hai que ser moi cuidadosos con dar datos correctos e non desinformar a xente. E esa reducción mínima de 138 prazas nestes 15 anos non responde a unha perda de capacidade, senón eu diría que a consecuencia do peche de San Clemente por un lado, pero tamén da dignificación dos espazos. O que non se pode consentir é ter dúas persoas, dous estudantes convivindo, porque viven ali, non simplemente van dormir, nunha habitación de menos de 10 metros cadrados. Esa transformación das habitacións dobres a habitacións individuais é o que explica en boa medida esta reducción de prazas. Maite Flores. Pois eu penso que realmente coincidimos todas na diagnose do problema da vivenda. O problema da vivenda non é somente da universidade, senón que é conxunto, pero a universidade tamén temos cousas que facer. Hoxe temos problemas de vivenda, hoxe reunímonos con máis de 100 estudantes no campus precisamente para falar un pouco do problema da vivenda, como eles o ven, como eles o detectan, e tamén para ofertarles e mostrarles que o paso por a universidade non é un paso somente para aprender conceptos, senón que temos que prover de espazos de convivencia para que eles poidan desenvolver a súa actividade universitaria. En este caso, pois comprometímonos a abrir un espazo de vivenda a Casa do Estudantado de convivencia para todos eles. Pechamos este bloque con Alba Nogueira. Ben, por alusións en primeiro lugar. Convido a revisar as grabacións do primeiro debate que tivemos e as afirmacións que fixen. E aquí teño unha páxina de La Voz de Galicia do ano 2000, donde a vicerreitora Blanca Ros decía que había 1.772 plazas de residencia de admitidos no sistema universitario de vivendas da Universidade de Santiago. Efectivamente, naquel momento tamén dixen as causas: peche do San Clemente, conversión de dobles en simples. Pero iso non nos debe servir para conformarnos. Nos fixemos propostas, dixemos no claustro e puxemos este debate sobre a palestra, facendo unha iniciativa para a reapertura de San Clemente e a priorización da súa apertura xa hai 2 anos no claustro. Dixemos que había que falar ca Xunta para facelo. Agora que a Xunta empeza a construir residencias universitarias, eso vai ser a medio prazo. A curto prazo, se a Xunta ten ese compromiso, temos que pedir que abra o San Clemente. Propuxemos que en Lugo hai unha residencia estudantil, máis ben de tempo libre, que está semipechada durante o inverno. Con unha pequena rehabilitación poderían ser plazas de residencia. E entón, estas medidas, que son parte do que propuxemos de alcaldesa de Santiago, que o consorcio explore a posibilidade de que certos espacios patrimoniais infrautilizados que se están estragando podan facerse unha cesión para poder o consorcio rehabilitalos e ter máis plazas de vivenda. Para nós é unha urxencia social. Que os estudantes entren na USC hoxe depende fundamentalmente o custe da vivenda. E a universidade pode facer máis con outros actores. Falemos agora de investigación. Entramos no segundo bloque de debate. A USC ten 1.885 investigadores que traballan en 289 grupos de investigación en centros como CIMUS, o CICUS, o CITIUS, o CRETUS, o que se fixo antes referencia, o VIGAE, centros de investigación que son referencia nos seus ámbitos, que promoven a excelencia científica, pero hai marxe, aínda hai moito marxe para reter e captar talento. Como facelo, Rosa?
Bueno, eu creo que na investigación, como en moitos outros aspectos, o que debemos facer é cultivar o futuro. Nos creo que temos que consolidar as nosas estruturas de investigación. Mencionabas agora, Ricardo, os centros, tamén os nosos grupos de investigación. Temos que desenvolver unha política de persoal que permita o relevo xeracional, que incorpore talento e que facilite tamén o desenvolvemento de carreira dentro da universidade. Eu creo que estes teñen que ser os dous eixos reitores dunha estrategia de investigación a desenvolver durante o mandato, que nos debería permitir posicionarnos mellor na esfera internacional, porque eu creo que temos capacidade en todos os ámbitos, e isto é importante sinalalo. Témolo demostrado co incremento en captacións de fondos de investigación, que pasaron de 49 a máis de 100 millóns de euros nos últimos 5 anos, pero eu tamén creo, en liña co que comentaba antes, que temos que ser capaces de facer que a investigación que facemos, que está fundamentalmente financiada con fondos públicos, chega á cidadanía a través desas iniciativas de transferencia do coñecemento, de divulgación, de ciencia cidadá, para realmente visibilizarmos a relevancia da investigación. Pois, deixademe falar desto non só como candidata a reitora, senón como propia investigadora desta universidade. A miña carreira que me avala, sabedes que tengo a trayectoria marcadamente investigadora, e senón, pois, se buceades un pouco nas páxinas web, seguro que o vedes, e o que sentimos como universidade é que non nos sentimos acompañados. Agora mesmo, quen goberna esta universidade non cree na investigación, non se aposta pola investigación, eso se foise sentindo pouco a pouco co desacompañamento que fomos tendo, non temos ningún apoio, e realmente se facemos investigación é porque nos gusta, porque creemos que a investigación é a que nos diferencia fundamentalmente de outras universidades, e despois, se queredes, falamos deso. Entón, sí que solicitamos que de algún xeito se nos avale, se nos acompañe e se recoñeza que a investigación é un valor. José. Ben, eu creo que todos coincidimos, non? Está moi claro que a investigación é un piar fundamental e estratégico da USC, non? É unha condición imprescindible para seguir avanzando e para garantir o seu futuro do punto de vista académico, científico e tamén social, non? E é certo que estamos nun momento, nun contexto de crecente competencia, non? De cambios profundos tamén nos modelos de financiamento. Recordemos que os fondos Next Generation, que nos permitiron facer investigación punteira nestes últimos anos, en boa medida, van desaparecer. É posible que haxa algún outro programa que anunciaba o presidente do goberno hai uns días, pero non sabemos como se vai materializar precisamente, non? Entón, creo que temos que avanzar nesa busca activa de orzamento, de financiamento para poder seguir mantendo ese nivel de excelencia da investigación que se fai na universidade. E ao mesmo tempo tamén diminuir, non? Aliviar toda esa carga administrativa que moitas veces teñen os nosos investigadores e investigadoras, non? Que lle permitan centrarse máis na investigación e na búsqueda e na avance do coñecemento que en cuestións burocráticas que lastran moitísimo o día a día. Alba Nogueira. Ben, a historia non comeza hoxe. E resulta que, por exemplo, Rosa Curjeiras foi vicerrectora de comunicación e non creo que a divulgación científica fora o seu forte. E entón, nós na USC temos unha investigación moi potente, moi diversa, que produce resultados para mellorar a sociedade, para cambiar as políticas públicas, para asesorar as empresas ou para avanzar no coñecimento. E desafortunadamente, nos últimos mandatos, ou ben se gobernou para uns poucos, ou ben se desatenderon o reforzo das estruturas de apoio para facer os deberes ca Xunta para evitar bandazos nas súas convocatorias. Houve un incremento grandísimo da carga burocrática que come tempo para facelo mellor. Vimos ofrecéndonos solucións concretas de persoal, de alivio na xestión, de incorporación de ferramentas telemáticas e tamén apostas por un diálogo institucional que corrixe esas eivas nas convocatorias públicas. Os investigadores da USC, eu creo que neste momento que nos piden é tempo e apoio e solucións, e non promesas incumplidas. Por alusións, Rosa. Bueno, eu creo que lle vou ter que recordar a profesora Nogueira en que tempo, canto tempo fui vicerreitora e canles eran as miñas competencias. Creo que ten vostede un problema coas datas e cos cargos e non solamente cos seus. Vou a falar dos Next Generation. Previamente a Xunta de vicerreitora, non? Sí, en calidade. Vou a falar dos fondos Next Generation. Os fondos Next Generation finalizan. Sabíamos que finalizaban desde que comenzaron os fondos Next Generation. Pero que máis ven? Temos no 28 o novo programa Marco Horizonte Europa. Os fondos Next Generation nos permitiron demostrar que esta universidade ten capacidades para concorrer a convocatorias moi competitivas dende todos os ámbitos. Que estamos facendo? Nada. E o que non podemos é facer agardar o ano 28.
esta oportunidade que tivemos cos fondos Next Generation, con este incremento de captación de fondos, permite soster esta institución. Non podemos baixar en captación de investigación e o que teremos que facer é prepararnos para as novas oportunidades. Non podemos esperar o 28, temos que facelo xa. Habrá unha ronda rapidísima de 30 segundos cada unha, porque a USC está perdendo posicións nos rankings a nivel internacional. Como revertir esta situación? Facemos unha ronda rápida nesta dirección. Empezamos con Rosa. Facilitando o traballo do persoal investigador e do persoal técnico de xestión a apoio á investigación. Creo que aí, xa o comentábamos, isto é un sentir de toda a comunidade universitaria, que hai unha sobrecarga de traballo nas nosas estruturas e isto, pois, eu creo que impide que funcionemos de maneira eficiente. María José, preocupa esta situación e como se pode revertir? Sí, ben, temos que acompañar, temos que recoñecer o talento investigador que hai na nosa universidade, que é moito, investigador e técnico, non? Ao longo de toda a trayectoria, porque ten que ser unha prioridade estratégica da universidade. Non me estou referindo en exclusiva a esas grandes centros singulares ou a esos institutos de investigación, sino tamén un apoio decidido a todos aqueles investigadores e investigadoras que fan a maior parte, máis do 50% da investigación que se fai na Universidade de Santiago de Compostela, se fai fora precisamente desas estruturas, desas grandes estruturas de investigación. Por lo tanto, un apoio decidido, e no noso programa temos accións concretas de apoio tanto ás estruturas máis consolidadas como a eses investigadores ou esos grupos máis reducidos. Alba. Ben, apoiar as investigadoras e investigadores é o contrario de destruir a área de investigación como sucedeu estes últimos anos. É difícil que funcione ben a investigación na universidade cando temos unha área de investigación semidesmantelada e cando ademais temos case unha parte importante do seu persoal que ni siquiera é persoal estable da USC, que depende de que haxa financiamento nas convocatorias das que colga. Entón, hoxe en día, a USC, a súa investigación, é un dos núcleos máis importantes xunto á formación dos nosos estudantes e non temos as estruturas adaptadas, nin as plataformas, nin as ferramentas, nin o apoio do día a día aos grupos de investigación. Pechamos este bloque con Maite Flores. Pois eu teño moi claro, isto, como decía antes, é un sentir común. Cada hora de papeleo é unha hora menos de investigación e non somente eso, senón que é unha desmotivación máis en ganas de non traballar. Realmente esta universidade nestes momentos sigue a producir investigación pola valía das persoas que están, tanto os investigadores como o PTXAS, e todo o traballo que se fai. Temos que disminuir a carga burocrática. Para iso temos que introducir a transformación digital, que non se acometeu nada nestes momentos. Son as 7:30 da tarde, emitimos hoxe dende a Facultade de Ciencias da Comunicación en Santiago de Compostela este debate electoral entre as catro candidatas á reitoría, cara a cara entre as catedráticas María José López Couso, Rosa Clujeiras, Alba Nogueira e Maite Flores. Imos entrar no terceiro bloque de debate, un asunto que seguro vai a xerar debate. Falamos de titulacións e da oferta académica, un asunto no que colea o acordo sobre medicina, ese acordo entre a Xunta e as tres universidades para descentralizar a docencia de medicina. Estamos ante un bo acordo, Alba Nogueira? Estamos co acordo posible despois de ceder posicións. Eu creo que isto non se iniciou tampouco agora, o acordo asinou en primeiro lugar o reitor Viaño xa no ano 2015 e agora, digamos, é a última fase de todo este tempo. Eu creo que a universidade probablemente non acompañou o suficiente a súa facultade, pero en todo caso é o acordo que temos e eu, como reitora, o que vou procurar é que os demais reitores das outras universidades respeten e teñan lealtade a ese acordo. Eu creo que hai posibilidades no convenio incluso para atar en corto esas posibles desvíos deso, pero en todo caso o que sí que confío é que a Facultade de Medicina é a facultade de referencia en Galicia, pase o que pase. E para nós vai haber un plan de excelencia para apoiar esa titulación. María José. Ben, eu creo que discrepo aquí de Alba, non? Cando di que a USC non acompañou suficientemente a súa Facultade de Medicina. Sempre estivo aí. Creo que o que dixo a súa xunta de facultade de forma bastante activa e contundente. A súa xunta de facultade aprobou casi de forma moi mayoritaria, non digo unánime, pero de forma mayoritaria, por segunda vez ese acordo. Unha vez que se introduciron unha serie de demandas, fundamentalmente por parte do estudantado, e que teñan, evidentemente, todo o sentido do mundo, e ese documento foi acordado de forma mayoritaria pola Xunta de Facultade. Nunca se fixo nada ás costas da Facultade de Medicina e Odontoloxía. E eu creo que o acordo
efectivamente, na pregunta que ti nos facías inicialmente, Ricardo, é que o acordo non é o mellor acordo posible, nunca. Seguramente non é perfecto, pero era o único acordo ao que se podía chegar nestes momentos, unha vez que outra universidade do sistema rompe os pactos e pon en riba da mesa unha proposta de nova Facultade de Medicina. Pero eu entendo que ese acordo de descentralización, con todas esas melloras que se lle fixeron unha vez acordado pola Xunta de Facultade e ratificado polo Consello de Goberno da nosa universidade, cousa que no ano 2015 tampouco se fixo, porque se acordou primeiro e se levou despois a informar ao Consello de Goberno, creo que non debilita a nosa universidade nin a nosa facultade, senón que a pode fortalecer. É unha oportunidade. Rosa. Obviamente é un acordo institucional e haberá que cumprir e facer cumprir. Quero dicir, isto está dentro da responsabilidade da reitora. Pero eu teño dúbidas de que o acordo sexa viable. Teño dúbidas porque a nos, a Universidade de Santiago de Compostela, nos obriga a modificar normativas, a modificar estrutura, a modificar un título que está en extinción, que isto é unha anomalía dentro do sistema de titulacións. Que a garantías ofrece? Pois estar en stand-by ata o ano 2029, porque isto non impide que dentro de 3 anos estemos outra vez na mesma tesitura de que algunha das outras universidades levanta a man e reclama o seu título de medicina. E a mí me gustaría matizar unha cousa tamén. Eu creo que temos que pensar como arrancamos, como chegamos ata aquí, non? Porque isto xorde porque a Universidade da Coruña demanda o título de medicina e se chega á conclusión de que agora somos as 3 partes xenerosas. E eu creo que eso non é xusto, porque o título é da Universidade de Santiago de Compostela. Maite. Pois realmente eu creo que isto é moi sinxelo de explicar. Todos temos precedentes, por exemplo, temos 3 aeroportos en Galicia, verdad? En vez de ter un, e eso en vez de sumar, pois restou. Eu facía de feito unhas declaracións, unha nota de opinión, fai tempo xa en agosto, en todo este tema explicando claramente a situación. Nestes momentos, que toca como universidade? Pois toca executar da mellor forma posible ese convenio. Eso significa que a Universidade de Santiago non pode perder. A min cóstame ver como non perdemos todo cando non pedimos nada a cambio tampouco. En ningún momento se preguntou que pode gañar a Universidade de Santiago. E antes decía a miña colega María José que a Universidade gañaba. Eu non son capaz de ver, e mira que me esforzo, que é o que gañamos realmente. É evidente que hai dúbidas en torno a este acordo, as 4 as contemplades. Lanzo unha pregunta ás 4. A día de hoxe, canto credes que tardará este acordo en saltar polos aires? Alba. Eu creo que non temos que poñer o minuteiro. Eu creo que como reitora o que hai que facer é facer que o acordo se cumpla e acompañar a Facultade de Santiago en que teña a mellor titulación posible e os mellores medios posibles para facer que non haxa ese tipo de tentacións. E digo, hai posibilidades no convenio que se vai a asinar para blindar que este acordo non estoupe ni nos salte polos aires. Rosa. Cumprir e facer cumprir, repito, pero estarmos preparados para o peor por se pasa. Eu creo que a facultade ten agora unha oportunidade tamén de mellorar a súa oferta formativa, hai capacidades para tratar de implantar outros títulos no ámbito das ciencias da saúde que nos poidan fortalecer. María José. Ben, eu creo que o que temos é que confiar nesa comisión de seguimento que se constituíu hai pouco, nese clima de confianza que se perdeu unha vez que se puxeron en riba da mesa esas propostas de facultades alternativas, creo que a confianza, recuperar a confianza é fundamental dentro desa comisión de seguimento e iso é que nos vai permitir, garantir, de alguma maneira, que o acordo se vaya cumprindo cas modificacións e cos axustes que se poidan estimar necesarios no desenvolvemento. Eu creo que, decía antes, que é unha oportunidade para que fortalezamos precisamente a Facultade de Medicina e Odontoloxía da Universidade de Santiago de Compostela como líder na formación dos médicos e médicas na comunidade autónoma. Maite. Pois saltar polos aires realmente non é o que queremos ningún, sobre todo porque isto significa directamente abrir 3 facultades. Penso que hai que apelar non somente a responsabilidade como académico, senón a responsabilidade social e saber onde invertimos os nosos fondos. Ter todo o tempo a espada de Damocles en riba de que se non se cumple algunha das cláusulas significa que en calquera momento calquera das 3 partes pode romper o acordo para pedir 3 facultades, penso que é algo que temos que traballar para evitar. A relación entre as 3 universidades queda moi tocada
acordada despois deste conflicto en torno á medicina. Como restaurar esa coordinación tan necesaria e voltar a lealdade entre as tres institucións, María José? Bueno, creo, decía, non, que temos que traballar todos de forma conxunta, non? E con, bueno, sabendo que necesitamos ter esa confianza para poder seguir, continuar avanzando, non? No noso equipo creamos unha figura de delegado da reitora para o sistema sanitario, que é o profesor Arturo González Quintela, que é nestes momentos coordinador da docencia clínica de sexto curso, unha persoa que coñece moi ben a docencia que se fai na facultade, pero tamén o resto do sistema universitario, do sistema sanitario, non só os hospitais, sino tamén os centros de saúde e demais, e creo que a figura e esa interlocución que pode establecer precisamente o profesor Quintela pode axudar a levar adiante este acordo e poder implementalo debidamente. Alba, como se pode recuperar esa confianza? Ben, eu creo que máis alá da seria discrepancia que temos neste campo e que o mellor nos podemos ter que decir e por que non nos podemos coller fisioterapia. Vale, podríamos plantearnos se vamos á guerra eso. Eu creo que temos que establecer relacións de cooperación e de colaboración cas outras universidades. Temos necesidade de telas, ademais. Eu creo que neste momento, por exemplo, que estamos aprobando, que se están aprobando por parte da Xunta, chiringuitos privados que ofrecen educación subestándar, as universidades públicas nos xogamos traballar xuntas para que eso non siga sucedendo. Temos campos de colaboración moi necesarios, de reformar tamén como funciona o sistema universitario galego, porque tamén se considera o sistema universitario galego a Universidade da Banca e decide na mesma mesa o noso financiamento e o noso mapa de titulacións e tanta ameaza pode suceder para a medicina con isto como a que a Universidade da Banca quere ofertar un título. Maite. Pois eu penso que o sistema universitario galego funciona ben, en xeral, salvo certas cousas pequenas como neste momento, pero precisamente falar de pérdida de confianza cando nos, a Universidade de Santiago, estamos poñendo a dispor ver como se evoluciona na Facultade de Medicina, pois penso que non debería de haber tantos motivos para que teñan desconfianza pola nosa parte, non? Entón, temos centros que xa traballan entre as tres universidades, temos títulos dende fai moitos anos que son das tres universidades e penso que esa é realmente a liña de traballar, ir todos xuntos. Bueno, totalmente de acordo en que temos que recuperar a confianza polo ben do sistema, polo ben do país, por termos un posicionamento conxunto ante a ameaza da privada. Temos dúas probas de lume, a renegociación do mapa de titulacións e o plan de financiamento. Eu creo que aí deberíamos defender, en concreto, dentro do mapa de titulacións, de xeito conxunto, a autonomía universitaria. Creo que deberíamos ser quen de poñernos de acordo neste punto. Falaremos despois do financiamento, dese novo modelo de financiamento, pero por pechar este bloque, quería facer unha última ronda rápida, a poder ser, e para fixar as súas posicións sobre como a universidade ten que adaptarse ás necesidades do mercado actual, do mercado laboral actualmente, tendo en conta o impacto que vai a ter a inteligencia artificial. María José. Bueno, eu creo que no ámbito de oferta formativa, non, as universidades teñen que estar sempre en continua estado de alerta, non, e de buscar novas titulacións sin descuidar as que temos, que todas son relevantes e todas deben seguir manténdose, pero tamén ser capaces de transformar, de revisar a oferta formativa que temos e engadir outras titulacións que dean cobertura a ámbitos emerxentes, non, que non existían hai uns anos, porque hai demanda e hai oportunidade para iso, non? Teremos que revisar, evidentemente, todo ese impacto que a inteligencia artificial vai ter, ou está tendo xa, na actividade xeral da universidade, non só na docencia, sino tamén na investigación e na xestión, non? Dende un punto de vista ético e ben pensado, ben racional. Aí o vai a mudar todo, Maite. Aí o vai a mudar todo, pero temos que facelo de forma responsable. Aí hai algo que veu para quedarse. Neste momento a universidade está totalmente allí a IA. Toda a formación que se fai é cero, é dicir, non estamos actualizados, nin sequera o PDI, nin o PTXAS, non temos formación, están pedindo todos os servizos. Entón, temos que implementar a IA, pero temos que facelo de forma responsable e temos que, de algún forma, subir a ese tren. Rosa.
Bueno, eu creo que nos estamos quedando atrás en formación e innovación docente e creo que aí tamén é preciso poñelo foco. E xustamente, non dentro da oferta formativa que ofrecemos ao noso profesorado, temos que atender estes aspectos. Temos que formarnos nos mesmos en ferramentas baseadas na intelixencia artificial que poidamos integrar na nosa práctica docente, por suposto, coas maiores garantías éticas. Isto témolo tamén que transmitir ao noso estudantado. Non temos que formalos tamén para que eles sexan quen de aproveitar as potencialidades da IA de xeito crítico, ético e responsable. Pechamos este bloque con Alba Nogueira. Ben, eu creo que imos tarde, hai universidades como a UOC, hai universidades estranxeiras que teñen estrategias institucionais que teñen varias patas. Unha delas é ver que facemos na docencia. Os estudantes que van sair das nosas aulas son estudantes que teñen que saber utilizala, pero que teñen que aportarlle algo máis ao mundo laboral que algo que poda facer precisamente unha máquina. Temos que saber que temos que formar estudantes que saiban pensar, que ser creativos, pero tamén nos pode aportar nas melloras da xestión. Hai moitas administracións que están ofertando servicios proactivos. Nos, por exemplo, temos axudas de comedor. Acabamos de pedir os quinquenios e a administración podía empezar eses procedementos dicindo: queres pedir o quinquenio? Clica aquí. E non ternos que facer solicitudes. Hai oportunidades para mellorar moito a nosa xestión. E despois temos que ver eses usos que metemos aí, que datos mete a USC nas máquinas que vamos a utilizar. É dicir, que temos que facer cambios bastante importantes. Falamos de cartos, entramos no cuarto e último bloque de debate, política de persoal. A Universidade ten por diante un desafío, antes se apuntaba, o do relevo xeracional da súa plantilla. Como abordalo, Maite? Pois iso é un dos grandes retos da universidade, porque, como todos sabemos, cando construir costa moito, sobre todo cando supón en coñecemento basado nos avances, o sea, avances basados nos coñecementos, que alguén se xubile realmente é un impacto. Temos unha plantilla envellecida, tanto no PDI como no PTXAS. O que temos que facer é un plan claro de execución de relevo xeracional. Queremos decir, non podemos esperar a que alguén se xubile para prover esa plaza, temos que ser quen de facer que convivan as dúas persoas de algún xeito para que ese coñecemento non desapareza. Tanto no PTXAS como no PDI, como insistía antes. Non agora, pois levamos varios anos en que a xente se xubila, non se proveen novamente esas plazas e quedan os servicios desatendidos. En canto ao financiamento, está por diante o negociar o plan de financiación ca Xunta de Galicia. Temos que ser quen de facer ver que nós temos máis infraestructuras que os outros, pero temos patrimonio e humanidade, entón temos que axudarnos a ser financiados de outra forma e atender tamén a investigación. É un dos grandes desafíos, Rosa, ese relevo xeracional, como é posible abordalo? Bueno, efectivamente, tanto no PDI como no PTXAS, para que vos fagades unha idea, nos vindeiros 5 anos no PDI vamos a ter un 30% máis de xubilación que nos últimos 5. Pero no noso PTXAS, máis dun cuarto dos que están traballando neste momento na universidade non estarán a finais de mandato. Hai no que facer con previsión e con planificación. Hai no que mirar na pequena escala, analizar ben os postos que hai que sustituir, porque efectivamente non se capta talento dun día para outro. E unha vez que están dentro, tanto PDI como PTXAS, que acontece? Eu creo que acollemos regular na universidade, acompañamos mal e despedimos peor. Precisamos incorporar programas de acollida que vayan máis aló da formación, senón que apoyen tamén o desenvolvemento de carreira, que temos que potenciar no colectivo que estamos na metade da nosa carreira académica, e que temos que estender a xente que sae pola porta despois de 30 ou 40 anos traballando nesta universidade. Eu quero facer aquí un apunte. A universidade tamén somos memoria. Está a marchar unha xeración que viviu unha universidade en ditadura. Unha xeración que fixo universidade a comezos dos 80 que nos trouxo hasta aquí. E non fomos aínda quen de recoller o seu testemunho. María José. Bueno, eu creo que todos estamos de acordo en que a USC só pode avanzar se coida do seu capital humano, non? O estudantado, por suposto, pero tamén do seu PDI e do seu PTXAS. Estamos nun momento moi crítico, con moitísimas xubilacións nestes últimos anos e as xubilacións que virán nos anos vindeiros, tamén nese avance de exixencia tecnolóxica, non? E no caso dos PTXAS, moitas veces de picos de traballo que en ocasións sobrecargan o sistema e poñen en risco a calidade e a eficiencia da atención que prestamos, non? E, polo tanto, o que temos que defender que a USC necesita ter un cadro de persoal de PDI e de PTXAS que estea recoñecido, que estea ben dimensionado nas súas distintas áreas e tamén con unha carreira profesional transparente, non? Polo tanto, aí temos que actuar con medidas de plans plurianuais de relevo e de estabilización, de acompañamento, non só para as persoas que chegan á universidade, que se sinten moitas veces perdidas e que necesitan esa mente
mentorización, pero tamén para a xente que se vai xubilando. Alba. Ben, un profesor, unha profesora universitaria non se crea en 2 días. Formar doutores que pasen períodos no estranxeiro, que volvan a USC se queren retornar, é algo que tarda moito tempo. E isto teria que ter comezado xa hai tempo. E a credibilidade que poda ter as nosas apostas non poden ter que ver con períodos dos que escapamos correndo, cas nosas votacións de xibarización do emprego e de políticas de persoal moi precarias que sofremos durante algún período cando xa pasara o período de recortes. Entón, que temos que facer? Temos que acompañar a xente moza. Nos temos propostas concretas de como as axudantes e axudantes doutores, mulleres e homes axudantes doutores, poidan comezar a súa carreira sin unha presión excesiva por ser mulleres e homes orquestas, facendo todo rápido e mal. E iso non o estamos facendo. Pensemos tamén que temos un problema de precariedade para captar boa xente. Estamos captando axudantes de autores a idade en que Senén Barro foi reitor, aos 39 anos. E iso é algo significativo do mal que o fixo a universidade estes anos. Sí, digo. No, digo por avanzar, porque nos queda poquinho tempo. Claro, para isto é necesario diñeiro, é necesario cartos, é necesario un novo modelo de financiamento que hai que negociar coa Xunta de Galicia, e sigo contigo, Alba, como negociar ese modelo de financiamento e como ten que ser a relación da Universidade coa Xunta de Galicia. A Universidade ten que relacionarse ca Xunta con firmeza, con responsabilidade e con lealdade. Eu creo que a ninguén lle interesa máis que a Xunta de Galicia que a Universidade vaya ben. Aos profesionais desta cidadanía galega que vamos a poñer no mercado deberían atopar, digamos, a Xunta receptiva e facendo políticas laborais para que podan acollelos todas as nosas empresas, todo o noso tecido productivo, a propia administración. Entón, que temos que facer? Negociar ben o financiamento o próximo ano. Nos facemos unha aposta de universidade, teño previsto nomear unha persona a Xunta Reitoría con unha comisión de apoio con outras vicerreitoras e vicerreitores que xa negociaron plans de financiamento, pero con xente do PTXAS que é especialista en temas de orzamentos, de datos, etc., para ter os millores indicadores posibles. E eu creo que hai algunhas apostas que comentamos, por exemplo, a alcaldesa de Santiago, que hai certos edificios da universidade que son moi costosos a súa rehabilitación, o caso dos edificios do casco histórico, pero tamén a residencia, digamos, aos colexios maiores do campus, que eu creo que teñen que ter un tratamento fora do plan de financiamento porque son patrimonio cultural de Santiago e de Galicia. Pois xa que seguimos con infraestructuras, eu vou dicir que a Universidade fai augas. E fai augas de forma literal. O outro día estiven facendo unhas fotos precisamente na reitoría para este tema da campaña electoral. Estiven que estar esquivando os caldeiros que tiñamos recollendo as goteiras. Isto é un exemplo, como moitos outros. Por exemplo, nos na Facultade de Física temos laboratorios pechados, cobertos con lonas onde está chovendo, temos instrumentación con 50.000 voltios, que sabemos todos o problema que pode supor para a saúde das persoas. Temos aulas nas que os teitos están a punto de desplomarse, temos que mudar ca outros sitios, cubertas de edificio que están a caer, entón temos que traballar para que, alo menos, as infraestructuras que teñamos se manteñan, e se manteñan vivas, porque cando pechamos unha infraestructura é un lastre. María José. Ben, eu creo que o máis importante neste ámbito é ter estabilidade financiera que nos permita planificar, crecer e innovar, non? En ese contexto necesitamos un marco de financiamento sólido e previsible que terá que ser negociado evidentemente dentro dese plan de financiamento que a Xunta de Galicia e que as outras dúas universidades públicas do sistema, non? Pero máis aló de promover eses sistemas estable, non? Ese financiamento estrutural que necesitamos dende a comunidade autónoma, que nunca vai ser suficiente, nunca é suficiente nin vai ser suficiente. Tamén debemos identificar novas oportunidades de financiamento que nos permitan ir un pouco máis alá dese financiamento e que diversifique os ingresos, que reforce tamén proxectos estratégicos. Falábase, por exemplo, das residencias universitarias. Creo que unha función fundamental da universidade é manter eses edificios que temos que teñen algunhas deficiencias e por primeira vez van ter no noso orzamento unha liña permanente
precisamente destinada a mellora desas infraestructuras ou servizos para infraestructuras para servizos deportivos, por exemplo. Rosa. Bueno, a negociación do plan de financiamento eu creo que vai a ser un dos puntos críticos no comenzo do mandato. E nos aí nesa negociación do plan temos dúas singularidades importantes. O plan ten como dous módulos, un módulo estructural e un módulo de resultados. Que pedimos? Que singularidades temos? Bueno, as nosas infraestructuras, que non hai máis que velas, temos edificios que son patrimonio, temos unhas infraestructuras avellentadas, custosas de manter en comparación coas das outras universidades. E o noso persoal, nós temos un persoal máis avellentado, pero tamén moi cualificado, tanto no PDI como no PTXAS. Entón, nós aí temos que reclamar máis. Pero tamén, onde aportamos máis? Aportamos moito en indicadores de investigación e tamén de transferencia. Nos deberíamos aspirar a que tamén a investigación e a transferencia se recoñeceran como actividades estruturais dentro do plan de financiamento. Vou abrir unha última ronda, antes de pechar este bloque, para pasar xa ao peche do debate, e é para preguntarvos rapidamente, nesta orde, en canto a autonomía universitaria, si considerades que está en risco e como a defenderedes si chegades a ser reitora da USC, Maite. Pois eu penso que eso non o deberíamos de poñer sobre a mesa que este en risco a autonomía universitaria. Temos que defender unha autonomía universitaria. Eso implica que eu debo dicindo desde o principio que a política non se pode trasladar á universidade. Na universidade temos que ter unha ideoloxía transversal que nos represente, como é a comunidade universitaria, e temos que ser quen de discutir e de tratar os temas que a administración sexa quen sexa o partido político que goberne. Alba. A autonomía universitaria é unha razón de ser da universidade. Votamos nestas eleccións porque temos autonomía universitaria. Somos dos poucos servizos públicos onde os seus usuarios e os seus traballadores escollen o seu rumbo. E iso é froito desa autonomía universitaria recoñecida constitucionalmente. Pero a autonomía universitaria hai que exercela e non arrugarse. E eu creo que unha reitora da USC ten que ser dialogante, pero ten que ser firme na defensa dos nosos intereses. María José. Ben, creo que ninguén discute que debemos defender a autonomía universitaria en todos os ámbitos da nosa relación. Tamén das titulacións. Tamén, por suposto, como se leva facendo todos estes anos. E esa autonomía universitaria que hai que exercer, neso estou de acordo con Rosa, tamén hai que exercela con responsabilidade por parte da universidade e por parte da comunidade autónoma. E por lo menos, por suposto, defender o que é noso, o que son as titulacións e máis aló das titulacións, defender tamén ese financiamento estrutural que necesitamos para funcionar. Rosa. Por suposto, defender a autonomía universitaria, pero eu creo que temos que ser quen de establecer marco de colaboración e beneficio mutuo. E o vou a deixar aí porque te estás poñendo nervioso. Perfecto, pois venga, deixámoslo aquí porque vamos a ir ao minuto de peche, así todas teredes o vosso minuto de peche. Por que votar a súa candidatura? Alba Nogueira. A USC está nun momento decisivo para mudar o presente e gañar o futuro. Temos unha oportunidade histórica para reforzar a universidade pública, modernizar a xestión, reducir a burocracia, planificar con visión estratégica, apoiar o noso personal e o noso estudantado. No noso equipo confiamos no traballo colectivo, temos o compromiso universitario e social, a solvencia e o liderado que van facer realidade este cambio. Presentamos un programa definido, rigoroso e viable, construído dende a responsabilidade, dende a experiencia e dende a vontade de atender as necesidades deste país. Porque coñecemos a universidade desde dentro, desde as aulas, desde a investigación, a xestión e a participación democrática. Imos conseguir unha universidade máis áxil, máis próxima, máis galega e con maior proxección internacional. Maite. Pois dime que neste minuto final temos que explicar por que votar a candidatura que teño a honra de empezar, pois é ben sinxelo, basta facer estas preguntas. A USC está mellor que hai 4 anos? Non. Está mellor que hai 8 anos? Tampouco. Está mellor que hai 12 anos? Non. Isto quere decir que en lugar de evolucionar, involucionamos. Nin sequera quedamos estancados, senón que retrocedemos. Por iso esta candidatura forxouse arredor dun sentín común, que é a necesidade dun cambio. Esta universidade non precisa só unha man de pintura, senón que necesita un cambio estrutural. E nós somos ese cambio. Somos o cambio porque non formamos parte dos gobernos da USC que nos arrastraron hasta esta situación e porque non somos responsables de estas herdanzas do pasado. Rosa, rematou un minuto. Rosa Crujías. Que
Creemos que a comunidade universitaria debería apoiar este proxecto. Bueno, pois porque non só temos a diagnose, senón que tamén temos a resposta, e porque non só sabemos o que hai que facer, senón que sabemos como facelo. Nós temos un proxecto para unha USC dende onde queremos avanzar e transformarnos e liderar o ensino e a investigación de vanguarda en Galicia. E tamén temos un equipo plural, comprometido, competente e moi motivado para sacar adiante esta proposta. A USC ten que ser un exemplo de xeración e transferencia do coñecemento como ben común, ten que ser exemplo de bo goberno e progreso colectivo, de ética e integridade académica. Así que, dende a responsabilidade histórica de formar parte dunha institución que é símbolo da cultura e do progreso de Galicia, pois pedimos o apoio da comunidade universitaria para recuperar o orgullo de pertenza, sendo moi conscientes do noso valor público e do noso compromiso social. María José López Couso. Ben, eu sempre defendín o valor do traballo colectivo e do traballo compartido, e o programa que presentamos nace de meses de diálogo e de contraste con moitas persoas da USC, non? Por lo tanto, é un proxecto construído colectivamente, escoitando, integrando ideas da comunidade universitaria, non? E o equipo, ademais, que me acompaña, pois, reflicte moi ben esa visión, non? Un equipo diverso, inclusivo, comprometido con a experiencia real nos ámbitos claves da institución, e por iso presentamos un proxecto que entendemos que é solvente, que estará aberto á mellora continua e á revisión continua, pero que con esa base e ca colaboración de toda a comunidade universitaria teremos a oportunidade de construir unha USC moito máis forte, máis próxima e máis útil, que sexa ademais un referente non só no sistema universitario español e galego, sino tamén no ámbito internacional. E espero que esa ilusión que construímos este proxecto tamén ilusione a comunidade universitaria. Alba Nogueira, Maite Flores, Rosa Crujeiras e María José López Couso, moitísimas grazas ás 4 por participar neste debate e moita sorte o vindeiro 12 de febreiro. E, por certo, se hai segunda volta, quedamos emprazados coas dúas vencedoras para un cara a cara aquí na antena da Cadena SER. De acordo? Pois moitísima sorte, grazas ás 4 e moitísimas grazas a todos os que nos acompañastes aquí en directo na Facultade de Ciencias da Comunicación. Podes aplaudir se queredes. E os que estades ao outro lado da radio, grazas como sempre. Seguimos aquí na Cadena SER, comeza Hora 25 con Aimar Bretos.